O extraperlo é diferente ao contrabando. O contrabando era cando estaba prohibido por bando, por eso se chama contrabando. E o extraperlo era unha cousa como medio consentida. Non había bando que prohibira, era medio consentida. E que se chocodía a Guardia Civil e quitábache todo. Pero tamén che quitaban que non fuera de extraperlo. Pero as nosas máis, iso que distire tiñan... Era cambio, non era extrapero, era cambio, levar peixe, era troco, era troco. É diferente. O troco é diferente. De que iban as aldeas, sí. Claro, iso é distinto. Claro, noutras zonas, por exemplo, sí que se fala do contrabando de café, e falase de eso, do contrabando de café. Pois aquí non era intercambio de produtos que cada un tiña na horta ou na zona, non? É troco. A mí non quere dicir que ibas a Portugal e tu fixeres dous paquetiños de café, de sical. Eu acórdome dos barcos de Pardiñas, dos barcos do ferro, que andaban meus irmáns, tanto Moncho como Arturo. Andaban o Santa Isabel e o outro, como se chama? Rosalía e Santa Isabel. Como andaban que pai no mismo. Nos de Pardiñas. E me acordo que unha vez viñeron de Cascais e traían a... Traían, a ver, espera, que aquí é sitio. Aí vas a ver que non chego chegaron ao muelle, xa un pouco, que non iba a escribir. Chegaron ao muelle e claro, chegabas como unha novedad a buscar a roupa, catro trapos, a roupa, a maleta, bueno, viñan unha cestiña, me dirás que roupa, bueno. E viñan no bote do barco e todos, oi, hola, claro que chegaban. E collela, eu me acordo, de que un día miña nai non pudo vir, vin eu, era unha rapaza. E collín a cesta e viña roupa morriñenta na cesta. E vai xa, cando estaba medio muelle, pois mira, subí la rampla e vir, ainda estaba aí no muello de carbón de Panchés, que vendía o carbón. Había dúas de carbón? Non, é unha sola. Había da Guardia Civil. A Guardia Civil. Sí, pero había porque salía o de Panchés, o vello, señor Francisco. Paco Panchés, o pai. E vai eu viña e de repente vi que me caía la cesta, no, que me la tiraban, e era un guardia. Un alto que eu aquí delgado que xa non lle falei na vida. E tiroume ca cesta e dixo, que me rouban mis hermanos, tranquilo, a ver que vai aí va contrabando, que contrabando. E resulta que revuelven la ropa e había medio kilo de café sical en grano. Medio kilo, que ao mellor meu irmán volviu eu nem sabía que viña, pero bueno, e vai el, e dixo, oye, devuélveme el café, que es de mi hermano, e dixo, guardia, que esto es contrabando, ¿qué contrabando que lo trae él para casa? Que yo no sabía lo que era la palabra contrabando, que lo trae él. E vai salir o señor Panchés de Carbón e se dixo, deixa rapaz, hombre, non, que lleva contrabando. Que contrabando leva? Dixo, era un paquetiño, e levou un paquete. Mira, e levou un paquete de café. Sería para él. Cantos anos tiñas? Eu tiría 12, 13, nos Por 50. Sí, claro. No, dixolle Camilo estaba de oficial en el barco, dice, no, la guardia es fuera y de pie. Le dijo Camilo al guardia que tenía que estar de pie y mirándonos, sentado dentro de la cámara, que podía entrar otro por otro lado, no le pertenecía. Pues estuvo toda la noche de pie, fora, a esconderme los guardias. Pero él quedóme con medio kilo de café. Levou uno, entrou Panchés, despois meus irmáns de rabia, pero non nos deron o paquete. Medio kilo. Ele máis o Rafaelito, Bueno, Rafaelito Rafaelito ya era, no
Pero fui tan mal teu marido como ele. Quen? Por qué? Dixenlle, Home pequeno for de veneno. a Rafaelito, pero o guardia outro, sí. o que me quitou o café era alto, o que me quitou o café Sí, era no, ese era outro máis. Era alto, Ya sé medio que rubio, era. medio rubio. Sí, Malo, pues sí. las pagó en Coruña y yo tan contenta, tan contenta. Vale, He dicho, pensaste. después dicho él, tú eres de Corcubión, no, tú eres de Corcubión. Sí, hombre, soy de Corcubión, soy de Ay, me Corcubión. aburrí. Y tú también estuviste en Corcubión. Pero él ya, si tú eres de Corcubión, al verme a mí, no salió el café a relucir, no salió el café. Non buscaban nada. As persoas non Nin pisaban cascas, xardín. nin cancha, nin as En Corcubión non pisaban os xardín de Bueno, Corcubión. pero non tamén é pisaban. porque agora prácticamente ainda non hai xardín. Había, pero como estaban los jardines, hombre, era una maravilla como estaban los jardines. Pero bueno, vamos ao traperlo. Unha educación. Vamos nuestra Unha educación, unha educación, pero me refiero a unha educación social, Sí, que é iso que hai. sí, Que ahora sí, non sí. hai. No, Ahora non hai. hai outra. Ahora hai que meter Os tempos letreiros. cambian Ahora hai que meter tamén. letreiros. Ah, Sí. vale. Os tempos Como que cambian. é ir á escuela. E se non aprender, María. e se non aprender a escola da vida. Unha anécdota. Porque era en a Oliveira donde iba, aquí viña para o parque, que estaba a casa de Petón que tiña Nos viño. íbamos o día de carnaval e bailábamos na cocina. Y bebí, y era cierto. Y la monita le daba cacahuetes, que mujer sempre pelamos cacahuetes, cualquiera ponía mano a un cacahuete que se soltaba, era mala, pero ahora me doy cuenta que debía ser que tenía mala bebida la mona. Aquí había unha taza de tinto, era o que tomaba a moniña, era tinto, chupaba tinto. Tomé y mojaba en Porque la taza. Bautista lle dicía, señor Manolo, que puxera unha taza. Outra, unha para min e outra para mona, era mona, e na porta, porque Eso corta. sabes por que non a quería Petón dentro? Porque nosotros, a ver, la traes para fuera, Bautista, la traes Porque lle para fuera. cajaba tamén. Porque lle saltaba por aqueles barriles. E cajaba. Te acordas dos barriles que tiña mujer, aqueles grandes? Eu unha vez fun a buscar unha peseta de unto, un pouco máis, iría a buscar ali. E dixen ao señor Manolo, e de repente vexo un rato así, saltar de barril en barril. E tiña unha nevera, como era antes, unha fresquera. A fresquera. E tiña o queso dentro, pero aquela fresquera entraba por todas as esquinas. Viviu de comer queso, e despois compraba sempre, ai. E dicimos que hai enfermedade. Entre eso e o leite do outro día, non? Que lle mexaban. Ay, sabía, bueno, la sanidad, Sí, sí, no, non viña, non se levaba.